Somos un equipo de profesionais formadas en diversas disciplinas do desenrolo persoal. Traballamos con mulleres en situación de vulnerabilidade. O noso obxectivo é proporcionarlles ferramentas para axudarlles no seu apoderamento. Estas somos nós. Hoxe temos un día aí bastante completiño, xa sabedes. Iniciamos este programa co taller de autoestima. Hoxe as usuarias que van a participar, temos algunhas usuarias que son de anos anteriores, están en continuidade, siguen co noso proceso. Temos algunha que é nova, co cal vai a necesitar un poquinho máis de axudiña, de apoio. Xa vos indico despois quenes son. Pero bueno, creo que vai a funcionar ben. Son Leticia Prada, son a bolboreta máis activa do programa e mostra de eso de que teño tatuada a bolboreta na miña piel para leválo para sempre comigo. A Asociación da LED nace dun proxecto ilusionante, concretamente ca miña compañeira Ainhoa, cando estábamos facendo unha formación de PNL, de programación neurolingüística. Surxiunos a idea de colaborar con colectivos que necesitasen a nosa axuda para poder poñer en práctica todas as ferramentas que tiñamos visto. Bolboretas é algo que temos integrado tan dentro de nós que todas o temos tatuado, o bolboreta. As miñas compañeiras tamén teñen a mariposa que forma parte de elas. A bolboreta máis 100, que é Elena, supuxo un contrapunto dos nosos caracteres e personalidades, Ainhoa e máis eu, que somos máis activas ou máis dirixidas a PNL ou inteligencia emocional. Ela é máis no mindfulness, no tema máis 100. Si, eu contribuín coa parte meditativa, coa parte zen, que tamén axudoume moitísimo porque eu senón sería a bolboreta máis gamberra. Sempre facemos cousas que primeiro nos sanan a nós e despois as compartimos co mundo. Funciona así. Entón, gamberra e zen. Yo estoy más familiarizada con el coaching sistémico, con el coaching generativo, para se trata como de generar estados creativos que te ayuden a moverte de donde estás a donde quieres estar. Así que sería un poco el proceso de cambio que suelo trabajar. As bolboretas forman parte da nosa vida. A bolboreta ten bastante significado con Dalet, a relación de que as bolboretas nacen sendo unhos capullos, pasan a ser unhos vermes, que os vermes son Dalet en noruego, ao final acaban sendo bolboretas e aprenden a volar, que o obxectivo deste programa é que as usuarias aprendan a volar solas e, sobre todo, que disfruten da viaxe. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus EOU. Buenos días, Belén. Hola, Belén, ¿cómo estás? ¿Qué tal todo? Siéntate, por favor. Gracias. ¿Qué tal todo? Bien. ¿Has llegado bien? Sí. Bienvenida. Gracias. Bueno, muy bien. ¿Qué tal estás? Bien. Bien, ¿cómo va esa búsqueda de empleo? Bueno, empezamos. A terminar el curso y entonces estoy empezando ahora de lleno a retomar. ¿Te parece bien si hacemos un ejercicio que hemos coordinado del roleplay? Te contamos un poquito de qué va. Vale. Inicialmente terías que explicar cal é o perfil que ti tes para ese puesto de teleoperadora que ti estás buscando. ¿Cómo te definirías? ¿Cómo definirías o teu perfil? Pues me considero una persona que soy agradable. Pues Soy. No te consideras, no crees. Eres. Soy agradable, soy respetuosa, soy puntual,
Soy puntual. Eres muy responsable también. Soy muy responsable, me gusta hacer mi trabajo bien. Unha das cousas que facemos en Volvoretas é axudar as nosas usuarias nas súas entrevistas de traballo. Algúnas levan moito tempo sin facer unha entrevista e entonces síntese con certos medos a hora de poder enfrentarse a elas. Entonces, unha dinámica que solemos utilizar é un roleplay no que simulamos pois as preguntas típicas que solemos facer nas entrevistas e que elas se sentan o máis seguras posibles para poder responder a esas preguntas no momento que se lles plantexen. Nos atopámonos con que as mulleres teñen uns currículos impresionantes, teñen moita experiencia, pero que pasa? Que ás veces pues, vamos moi nerviosas a entrevista. Entón, pues, traballamos manter a calma, ¿no? Con técnicas de visualización. Por exemplo, un recurso que é genial, pero para case calquera cousa, calquer problema que teñas que afrontar, como por exemplo unha entrevista da Televisión de Galicia, é visualizarte facendo ben, que todo faz ben, que falas con claridade, que respondes o que queres responder. Eu, algo que propoño moitas veces é que ensaien ou simulen unha entrevista diante do espello. Iso dache certa seguridade a hora de poder expresarte e a hora de poder comunicar realmente. Hay otra técnica también que es también igual de interesante, o como todas las que están comentando mis compañeras, que se llama el elevator pitch, que también es entrenar mucho tu discurso, ¿no? Ese discurso que puedas decir quién eres en 5 minutos, ponerte en valor, qué proyecto quieres hacer o dónde quieres trabajar y tenerlo muy, muy claro en ese momento, ¿no? Es una técnica como de poder trabajar tu discurso en 5 minutos. Y eso es al final la base de nuestro trabajo, entrenar, entrenar, entrenar. O sea, es repetir, entrenar. Y ahí luego resulta mucho más fluido. Gustaríame que me responderades a unha pregunta. Como recibides os piropos? A min ás veces me pasa que sí que dou as gracias e o valoro, pero outras veces o escoito dende ai, non me creo nada. A autocrítica, esa autoexixencia que é o demo, realmente. Pensamos que nos axuda, pero realmente nos pisa moitísimo. Totalmente. A autoestima é algo fundamental. O concepto, sobre todo a parte de autoconcepto que cada unha das nosas usuarias teñen sobre sí mesmas, é un pilar base para poder sacarse o máximo proveito. Cando chegan á asociación, a maioría pois están pasando por momentos complicados da súa vida, por diferentes circunstancias, e o seu nivel de autoestima suele estar moi baixo. Entón, hasta que non conseguimos recuperar un pouquiño esa confianza en sí mesmas, é difícil facelas fluir para sacar a súa mellor versión, que o obxectivo é que cada volvoreta, cada nova volvoreta que entra no programa, acabe o programa alcanzando a súa mellor versión. Hoxe vai recibir o cariño de primeira ela. E gustaríame que non vos cortedes en absoluto e nos digades que pensades de Lorena. Ven aquí, cariño. Penso que é unha muller loitadora. Eu, desde que coñezo a Lorena, sempre chamou a atención dende o primeiro día esa enerxía que ella irradia, que é unha pasada. Cando sonríe todavía máis, esa ledicia que ela irradia. Sí, por eso non podo estar seria, porque se cree que estoy brava. Estamos a facer unha actividade que chamamos actividade dos piropos, na que nos prestamos, unha voluntaria, préstase a que as demás, inda que non a coñezan ou non a coñezan en absoluto, podan dicir pues, que ven en ela, no? Porque sempre podemos ver cualidades noutra persoa, inda que non a coñezamos, e aceptar, saber recibir estes piropos, estas boas intencións, estas boas palabras que nos di a xente, é moi importante, porque senón, como vamos a recibir tamén o que pensamos nós, de nós mesmas, non? Se non aceptamos ni siquiera o que nos din os demais. Yo viví en Ordes y bueno, pasé por una etapa que me dio un bajón, pues tuve de bajón, y luego gracias a este grupo, pues mira, de verdad que me ha ayudado muchísimo a todo, en una parte general, no solo en la parte sentimental o tal, en la parte hasta profesional, porque me ha ayudado a que siga, que aprenda más cosas, haga cursos. Yo me siento como una mariposa. Cada vez voy creciendo, me voy transformando, como lo mismo, empecé como un capullo y terminé ya casi volando. Bueno, estoy volando alto, pero
a un nivel porque no las quiero dejar. No quiero que me suelten. Que no te vamos a soltar. No me suelten, no. Esta actividade ten dúas fases. Nunha primeira fase, eu vou a darvos unha orden, non? Vou a decir, ide para a esquerda. E vos tedes que repetir conmigo, vou para a esquerda, pero tedes vos que ir para a dereita. Vale, entendedes? Hai que facer o contrario. Tedes que decir o mesmo que eu vos digo, pero tedes que facer o contrario. Básicamente o que facemos na vida normalmente. Vamos para a dereita. Vamos para a dereita. Vou para a esquerda. Vou para a esquerda. A dereita. Gracias, Belén. Básicamente o día a día da nosa vida. Cantas veces sabemos que temos que ir por un camiño e métesenos na cabeza ir por outro. Si xa sabías que por aí non era, non conta que me chores despois cando as cousas non salen como queres. E iso é o noso día a día. E con esta dinámica o que pretendemos é precisamente pois escutar ese inconsciente noso que é bastante máis listiño a veces que o consciente, e cando nos dice que temos que ir por aí, pois poder facerlle caso e ir por donde nos manda ir. Me encantó este ejercicio, me parece que es súper bueno para trabajar la mente, entrenarla porque es cuestión de entrenamiento. Me fue bastante bien, no me puedo quejar, así que lo voy a seguir aplicando en mi vida diaria. Realmente como a vida mesma, non? Es decir, por dentro o inconsciente está dicíndote unha cousa, pois ese é o camiño, pero ti o que faz al final é o contrario, moitas veces porque sí, ou por autosabotaxe, ou por unha creencia, ou por cualquier outro sistema acostumada a facer as cousas pois desde outro punto de vista. Todo este conxunto de cousas que facemos na asociación que axúdanos a todas as mulleres a ser conscientes desa parte a que poucas persoas acceden e son capaces de acceder. Nosotras estamos aquí pues, precisamente para poder guiar nese camiño, a escoitar o noso interior. We get it almost every night when that moon is big and bright as a soup. El día de hoy ha sido espectacular, ¿verdad? Sí, yo llegué a Bolboretas el año pasado, justo llegó en un momento muy difícil de mi vida y bueno, fue como ese impulso, ese salvavidas en principio y ese trampolín que me ayudó a aprender mucho y a comprender. Y bueno, aquí sigo, espero estar con ustedes mucho tiempo. Cales credes que son os grandes retos porque nos enfrontamos polo feito de ser mulleres? Cale para vos o rebaixar as expectativas. As expectativas que temos cos demais, pero tamén, en primer lugar, con nosotras mesmas, non? Primeiro, non poner expectativas fora nos demais, porque al final o que depende é o que nosotras fagamos. É moi importante tamén ter en conta rebaixar esa autoexigencia que estamos, non? Esa autocrítica constantemente con nosotras. Queremos ser boas nais, queremos ser boas persoas, queremos ser boas traballadoras, queremos chegar a todo, queremos cumplir con nosas obrigas, estar coa familia. Chega un momento en que te saturas. Moitas veces entra o autosabotaxe, non? Aunque sepas que podes facelo, a lo mejor eres tan perfeccionista ou pensas, es que esto non... De que non se pode ser a mellor en todo. Claro, ya, eso ya. ¿Por qué por ser muller temos que ser a mellor ama de casa, a mellor cociñera? A mí non me gusta cociñar, cociño porque teño que cociñar. Porque non me quedo de remedio, pero non soy a mellor cociñeira, o sea, soy moito mellor son estereotipos que nos han ido marcando, estereotipos que al final te encasillan. Pero nos asumimos esos estereotipos. Se a mí non me gusta cociñar, non vou a pasar polo molde de ser a muller que cociña porque mo pidan dende fora para dentro. Se eu dende dentro non me gusta, pois está ben decir, pois non me gusta, vou facer isto que sí. Eso, empoderarse. Pedir axuda tamén. Pedir axuda, non pasa nada por pedir axuda. A verdade é que o camiño é seguir cara adiante, apoiarnos, tendendonos as mans, non que xuntas sí que podemos, pero estamos a facer ben. Tenemos que sorrir. ¡Bolboreta!
Convido ás mulleres a que rachen con todos os estereotipos, que se permitan ser quenes queren ser realmente, solo desa maneira poderán alcanzar a súa mellor versión e a felicidade e o éxito que ao final é o que perseguimos todos, homes e mulleres.